14 conferencias, 3 mesas redondas e 5 obradoiros prácticos. Esa é a programación do primeiro Congreso Atlántico de Marketing Digital Fluor que chegará esta semana a Pontevedra. Normalmente a xente daqui, as axencias daqui temos que ir a Madrid ou Barcelona para poder asistir a este tipo de eventos. Entonces queríamos traer un evento que fose un evento o que nos gustaríamos ir realmente, ¿no? Entonces queríamos traer ese talento internacional ou nacional, traelo aquí a Galicia, e tamén non só traer talento de fora, sino contar con xente daqui de relevancia que está facendo cousas interesantes e cousas boas, contar con eles como conferenciantes, non? Facer un pouco ese cóctel entre conferenciantes de fora e conferenciantes galegos. O Congreso Fluor está aberto a todas as persoas interesadas en coñecer máis de cerca as estrategias digitais imprescindibles para levar a cabo un negocio online. Vai dirixido a todo o tecido empresarial galego para que entenda un pouquiño as novas ferramentas que hai con respecto ao marketing digital, como as ferramentas de venta, e un pouco poñernos o día do que se está facendo aquí e do que se está facendo en todo o mundo. A idea é que trascenda a Galicia, non solamente parte de aquí, pero a idea é que trascenda a Galicia, por iso chamamos Atlántico, e un pouco sacar peito do que se está facendo aquí en Galicia, que temos moito e moi bo a nivel internacional. Os organizadores do Congreso creen que era necesario traer un evento como este a Pontevedra para poñer en valor todas as empresas e marcas online da cidade. Imos avanzando e, de feito, considero que estamos a nivel internacional. É lóxico, tendo en conta que temos a Inditex, que é unha potencia mundial do e-commerce, e iso tamén, lóxicamente, axuda, pero non solamente está Zara, hai moitísimos máis empresas que están tirando deste sector, e a verdade é que é un sector que está puxante e temos moito que dicir a nivel internacional. Parécenos que é algo que non é novo e que xa leva moitos anos con nós, que todo o mundo coñece. A realidade que nos palpamos que en Galicia é que ainda nos queda moito camino por recorrer. Pola sede da Fundación de Pontevedra pasarán este xoves e este venres ata 20 poñentes de prestixio nacional e internacional, como LinkedIn, New Balance ou Iberdrola. As inscricións poden facerse na web www.congresofluor.com.